que eu non tive nada que ver con ese bico. Ah, non, claro. Foron os labios os que se puxeron a traballar sós. E tamén foi a lingua que falou sen permiso cando lle quentache la orella co de que me liara con Loi. Quería darche celos. Celos a min contigo. Ja. Pois xa podía ter mellor puntería. Claro que sí, porque lle gustas. Desde hoxe ti máis eu. Ex, estamos. Ex amigas, ex veciñas, ex colegas, ex todo. Fito, paseime. Pero Laura non ten culpa. Está toda por ti, Fito. Nótase ya lejos. E ti sabe. Mira, esperasme aí un momentiño, que agora ven. E ti, que fas aquí? Pero, que significa isto? Que fagade as pases, que xa estou farta. Fito, foi malentendido. Eu pusei que co tempo ainda... Pois iso, tío, deixeches co tempo, quen sabe? Pero dun día pa outro... Se o sei, trai un libro. E así polo menos aproveitaba o tempo. Ti fai o que che pete, pero vou lle dar algo ao estómago que xa me está dicindo que quera algo. Ah, así que... O que queira, non? Claro, pide. Moi ben. Pois... Tendo en conta que a amizade necesita probas, non estaría mal que ti me deses unha. E túa nai sempre así de rariña, Mira que deixarnos pechadas. Ui, isto non é nada. María usa faixa enteira. E ponlle comida a caducar ás visitas. E desde o traballo aproveita para chamar a toda a familia. E leva folles para casa. Mirade, pasade, porque me parece a min que vos vou dar... Deixa que Ana María, un pouco máis, veña. Un pouco máis, fora de aquí. Laura... Fala ti, Non, ti primeiro. Vai, é eso que se imos seguir sendo mellor ser civilizados, non? Como de civilizados? Así, por exemplo. Mirade por ali. Ai, si non o vexo. Fixo! Pedille unha prova e non? Sinto, Laura, pero teño que estar á súa altura, unha amiga. Galletas da fortuna, pa petróleo. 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 Aquí están, son para todos, Son para todos? Cuidado, Cuidado, que están quentes. son para todos, pero eu vou ser o primeiro en probar. Toma eso, millor, anda, vou facer un café. Caracho, Ves, o que te pasa, es bruto, Galletas da fortuna, pa petróleo. Galletas da fortuna. E te pasa esta cafeteira, que non baixa? A cafeteira dixo cheo que lle pasa. A cafeteira é unha cafeteira. Ti estás como unha cafeteira. As cafeteiras non traballan con xente que está como unha cafeteira. Polo menos é a teoría que teño, porque o estar como... O que está como unha cafeteira es ti, estou farta xa, está todo o día molando, e por favor. Galletas da Eu fortuna. coñezo perfectamente esta cafeteira, que non queira fa un café, home. Arredre! Ti últimamente que tes, lindiña? Ti últimamente que tes? Ti que és? non foi culpa Non, a ver, miña, últimamente que tes? Unha Eso cousa, está mal, cafeteira. está bella. Que és, karateca? Trae Papito, os ladrillos por favor, e os eso, escachas ca ¿sabes cabeza. cómo foi? Eu Non é tive así. nada que ver, Está está rompendo bella. todo, non? Non, papi, eu non teño culpa, Como, home. papi, que papi, non, que? sei que sempre, que non fui Que eu. sempre Eu que coñezo rompes perfectamente isto, esa rompes cafeteira. outro. Non te movas desa... Non te movas desa baldosa. Eu non toquei esta cadeira. Dime unha cousa, Esto lindiña. está totalmente frouxo, papi. Dime, teño poderes, dime, petróleo, teño poderes. Papito, por favor, son non me extraterrestre. quita todo Así bello. xa Está sei todo como... así, seguro que coñes outra e rompe, home, por favor. É que está decadente o bar. Tira, tira. Déxame, home. Cuando
Tamén te pareces a Selma, a rapaza máis intrépida á beira do Colorado. En serio? En que me parece? Se deixas de facer ese ruidiño coa máquina, conto. É moito parecido. A min é morra de ir traballar, Loli, e quería que me cobraras, muller. Loli, vai metendo todas estas cousas directamente nas bolsas que, bueno, xa te pagarei eso, Bueno, o que íamos. A mesma mirada indómita. A mesma frialdade que Selma co gatillo. Entón, ti crees que teño unha mirada interesante? Interesante. A túa mirada é como para escribir unha novela así de gorda. Que digo unha novela? Unha saga inteira. Pois vai de ir para a casa a escribila, logo é deixar a rapaza traballar en paso. En fin, ti máis eu temos unha cousa pendente. Isto xa te pagarei, oca. Non te preocupes, Lou, que eu ben sei que os artistas tamén tedes que comer. Loli, eu non me quero meter na túa vida, pero é perigoso dicirlle esas cousas a Lou. Mañán ven e límpache o supermercado. Non me importa. Non crees que é o home máis atractivo, listo e simpático que coñeceches na túa vida? Non, máis ben todo ao contrario, ademais de aproveitado. Pois non sei por qué. Lou é un artista. Dicusa, só pensa nas súas cousas, non na vida. E, ademais, é un home diferente. Diferente, sí. 6,20 €, Pitusa. Moi ben. A ver se marcho dunha vez. Ademais, pareceme que ten que tratar as mulleres como as raíñas. Sí, non? Que mal está da cabeza, miña bella. A ver... 150 kilos de sardiña, 300 kilos de atún, 200... ¿Sí? ¿Qué, Belinda? ¿Qué tal? Hola, ben. Por qué? Non por nada, Miguel, por preguntar. Hoxe non podo ir correr, que teño aquí moitísimo chollo. Teño moitísimo chollo e despois non vou ter ganas. Pero, Rosa, mira, non te estás botando atrás, non? Dixemos que íamos a ir todos os días, pasase o que pasase, Rosa. Non, é que teño que meter aquí no ordenador todos os boletíns de pago e ainda por riba con 2 dedos, que co resto non sei. E xa levo aquí 3 horas e ainda estou empezando. ¿Qué es todo esto? ¿Para qué vale todo esto? Isto é un avance. Isto é para que os armadores cobren no banco o que venderon na lonxa. Ves? Eu poño aquí, paso todo isto aquí. Antón, Domín, tal. Xa, Marcos e Vale. E a cantidad de todo. Mira, ti, é que eu de esto non sei, pero entón, aquí van os nomes e... Mira, ¿qué pasó? Que pasou? ¿Qué pasó aí? Xa, pero que lle fixaches, Belinda? Eu non fixe nada, por favor, non toquei nada. Non sei de ordenadores, non sei. Dalle aí o bicho este, como é? O bicho do carallo non vai. Pero non, eu non fixe nada. Algo Mira, farías. pero dalle aí o programa este. Non o que marchou, que borrouse todo. Pero eu non teño culpa. Ai, por favor. Onde lle deches? Onde lle Non lle deches? din. Ai, Rosa, perdoa, mira. Mira. Perdoa, pero dito cheu, axúdoche e rematamos rápido, venga. Ok, non, Que Belinda, sí. non, deixa que... Ai, Rosa, Xa por quedo favor, aquí xa 7 horas máis, non? Que eu non fixe... Rosa, deixame que chas... Marcha, Belinda, non, prefiro quedar eu aquí traballando, Bueno, ver por se... favor, mira. Ai, que me pariu, que... Ai, que levo un día rarísimo, Nada, de pois... verdade. Ala, marcha, Belinda, fai favor. Xa, anda, nada, non te preocupes, non te preocupes, que... Xa quedo aquí co... Carallo do botón este, que non lle vai. Vou deixar isto aquí. Non me dou tempo a pasar pola casa. E logo, tanta xente había? Peor, estaba Lou intentando enredar a Loli para levar medio supermercado. Pobre Loli. Ai, pobre, tiñes que ver como lle caía a baba. Por esa mona. Ai, pois non entendo, filla. É que non entende. Segundo ela, Lou é o home máis atractivo, listo e simpático que coñeciu nunca. É porque non quixen oír máis barbaridades, aínda seguía desvariando soa. Pois, moi desesperadiña ten que estar, porque eu non me fixaría nel nin en soños. Pois el parece decidido a convencerche do contrario e a poder de intentalo. Cala que acabo de almorzar. Te imaginas tú que ten que ser vivir con ese home? Agarda, cariño, esquece la perruca.
Pois a min pareceme que as botas non as quitou dos pés desde o día que as marcou. Para min que dorme con elas. Eu non metería unha masí na miña casa, nin tola. Nunca dijas desta auga non beberei, Isabela. Díjocho por experiencia. Ai, Pitusa, imos traballar, veña. E que lindiña? Non vas facer footing ca outra? Non, hoxe non vai poder ser porque Rosa ten moito traballo e ademais... Ademais, o medo libre, claro, indo con Rosa facendo footing o millor, vai, dixo eu, baixelle un oso cha, non é? Ai, que gracioso es ti. Home, Lu! Mirando o infinito e máis buscando traballo, non é? Estou. Esta non descansa, A vida dos escritores é así, sempre cos traballo ás costas. Pensando, agardando a ver se ven a inspiración. Claro, non xa dixemos... Lindiña, mais eu a ver cando aparece a próxima novela de Lu. Ah, ti tamén estás agardando ansiosamente as miñas creacións. Eu é máis tudo por tu sabes, a ver se pajaras algo das débedas que tes, pero vai. Sabela que? Pois xa sei quen vai ser a próxima protagonista. Xa saía na novela anterior, en Na negra sombra do zopilote. Ponme un café cargadiño, Petrón. Nada, non hai máquina. A miña muller fixose punky e rompiu a máquina, che. Vai. Trátase de Elizabeth, unha muller alta, maxestuosa. Demasiada muller para ti. Eso non o saberei ata que lle tome ben as medidas. Sí. Ponme un licor café daquela, Belinda, que hai cousas que non se poden tomar en seco. Aí estás ti, unha muller de verdade. Enteira. Con todo o que hai que ter. Sobre todo bo gusto. Pero, veña, home, érguete. Non foi nada. Érguete. Teño un politraumatismo de peroné. Por que peroné? Home, se non foi nada, veña, Non foi cariña. nada. A primeira vez que te vin, xa souben que sería a miña desgracia. Sí, ti a miña. Ai. Pasmón. Debo ter A ver, escordadura Lindinha. de húmero tamén, Lindiña, ponlle esta unha mijiña de anís, para que se lle pega un postizo a cabeza, ben. Para recuperarme do lombo vou ter que tomar un tratamento prolongado a base de whisky. Moi ben, a ver, aos poucos. Ai, miña nai, colles frío, vas coller frío na luxación, levanta. Do pico sande, Como? do pico sande, 50 kilos de percebes. Isto non remata nunca, Veña, Carlos, dalle, que imos cun bo ritmo. Carlos Branco Balboa, Carlos. a Maruxa Castro Méndez, 5 caixas de ameixa babosa. Queda moito ainda. Queda, Carlos, así que se te expresa é mellor que marches, Non. Eu quedo aquí contigo ata que remates, Xa sabía eu. Ai, mira que esparvín. A ver, trae. Que, ó? É para hoxe? Paréceme que hai moito peixe para tan pouca rede. Non, estábamos traballando porque avariouse o ordenador. Sí. Estábadelo reparando, non? Sí. Vamos, Suso. Seguimos, ó. A ver. Vale. Atopaste mellor? Como vou estar se teño todo rompido? Máis anestesia. Tela frejona do revés e unha amasadura no brazo, meu home, máis nada, que? Que agora que vou facer? Non sei. Eu era un amesán de complexión atlética que ia escribir unha obra mestra da literatura contemporánea. E agora son un pobre inválido que non vai poder nin pagar as contas do banco. Daquela temos a mesma novela, meu home, a mesma novela. Non te preocupes, Dostoyevsky. Hoxe invito eu. En realidade non é tía que ten que pagar el. Lor, que ti aparte daquele lado estás vendo Belinda, a culpa foi miña. Eu fun a que o empuxei. É Hoxe, evidente. anota o que tome mañá xa pagarei. Xa está. Crees que esa maña así? Cun mísero soborno etílico? Non é a muller que cría que eras, Pois menos mal. Que máis queres? Xa che pedín disculpas. E agora que me vai facer a miña cama? E a comida? E que me vai axudar a cepillar o lombo cando me duche? Dime, quen? Quen che axudaba antes? Ai, que insensible. Sinto, home, se precisas algo xa sabes onde estou. Agora marcho. Un momento, señora xuíza. Ten vostede o deber ético de facerse cargo de min. Ético?
Ata logo. Ata logo. Ata logo. Vémonos. O que me teñas que dicir, dismo, xa está. Que che pasa? Non ves que caeu da cadeira porque estaba rota igual que a outra? Están podres esas cadeiras, non ves? Home, Sabela pagando todo, de qué? Lindiña. Estamos falando de Lu. Lu Langrán. Entendes? Un home que ten unha cara que non lle cabe nas mans. Ti que queres ser? Lindiña de Calcuta agora? Ademais, eu non teño culpa do que che pasa a ti. Mira, papito, hoxe levanteime un pouco así con mala pata, algo raro, Mala nada máis. pata, mala pata. Isto, o teu, é outra cousa moi distinta. Que é o meu, Lindiña, és gafe como os gatos negros. Ai, mira, pasa de min. Deixa, Valgacho, deixa, isto non é o teu, Que? Imos dar unha voltiña pola praia? Non pode, home, que lle teño que dar esta caseta a Rosa. Ainda non rematarían de mofar? A verdade é que unha pouquiña de envexa si que dan, A Barbada fai as súas cousas nas pedras. A Robaliza na area. E a xente fai as súas cousas onde lle cadra. Deixa, unhas cuchijiñas de vez en cando. Non me fan mal a ninguén. Non, si a mí non me parece mal. Ademais, meus pobres, vivindo na lata de sardiña onde viven, non me extraña que non teñan nin sitio para facer o que teñen que facer. Facer o que, Valgacho? A ti pareces parvo, Suso. Vai daí. Ai, Carlos, así non, así non, que eu tan rápido non podo. Imos dar ese paseo. Xa lle darei a Rosa o que teño que darlle, que non creo que agora o necesite. Imos logo de ello. Ai, Suso, nos meus tempos facíamos estas cousas nas dunas. E se chovía, na forna. Que veña algunha rapidamente xa. Xa vai, Lu, xa vai. Como puideches traer para casa, Sabela? Ai, Pitusiña, xa che dixen que foi culpa miña. Como ia deixar así no petróleo, muller? Metíalo nun taxi e mandábalo para o hospital e xa estaba. A ver, non podo chamar moitas veces que teño o brazo mancado, Pero un hospital non é un hotel. Mandaríano de volta aos 5 minutos. Pensas que a mí me gusta que estea aquí? Ui, cala, anda. E a ver se faz calar el, que me está poñendo dos nervios xa. Pitusa, Sabela. Xa vai, Lu. Que? O cacao que pedín hai unha hora, que? Fuchides para el África ou... Estáse facendo, Lu. E unhas natillas tamén, que son moi boas para os osos. Ben de caramelo, que noto que estou baixando algo no azúcar, non sabes? Unha patada no cu era o que che facía falta. E mira, mentras Pitusa fai o cacao, para que non te aburras, poderías darme aquí unhas fregas no sentido das agullas do reloxo para mellorar o... Podería, sí. Mando a distancia, podería ser. Porque vai empezar o partido, estou vendo a parvada esa de telenovela. Mando. Sabela, ven aquí un momento, sí? O mando. Vou facelo cacao. Vai, non dan aprendido, Dixeches ben. Vas facer o cacao, ti. E vas lle dar as frejas, ti. E cambiar a televisión, e a que che dea a gana, sabes? Porque eu vou para o meu cuarto e non saio del ata mañá polo que Pitusiña, por lo que máis queiras, non me deixes a soas con el. Ti o buscaches. Sabela, o cacao sen grumos, Ui. A ver, contamo todo. Que por eso non imos correr mañá, porque fun a confraría a ver a Rosa e non me digas como, pero a cuestión foi que lle din a unha tecla desas que borran todos os As datos. teclas de fis. E quedou todo así borrado e síntome moi culpable. Claro, culpable perdido. Ti tens que recoñecer que és gafe como aos gatos Ai, negros. non, E a papi, parte, non é e a eso parte, así. e a parte, ti tens que pensar si és unha enferma ou és unha lacra Ai, social. papi, non é así. Pasa. Eu agora deito a nena e pasou o día, pasou a romería e xa está. Mira unha cousa, prenda. Se ti deitas a nena non fai nin a primeira comunión. Ai. Dona Meixa Babosa vendeulle a don Faneco 10 kilos de euros. Veña, Carliños, que non máis que quedan 2 fichas, só. Sí? Ah, Belinda. Non, muller, non, xa queda menos, sí. Xa.
Non, eso podolle pasar a calquera, sí. Non te preocupes, Veña, durme tranquila. Ala, ata mañán. Belinda, que está preocupada. E agora que? Agora, que pasou? Xa sei. Isto é cousa de Belinda. Como vai ser cousa de Belinda, Rosa? Se Belinda non está aquí, acaba de chamar por teléfono. Está jafada e jafada. Belinda está jafada. Moi ben, princesa. Ti dorme aí tranquiliña, sí? Ai... Oxe, calquera precaución é pouca. Príncipe. Príncipe. Princesa. Por que non rematamos hoxe o que principiamos a nosa noite de bodas? Lembras? Ok. Sabe? Que está pasando aquí? Non pasa nada, raíña, podo velo explicar. O príncipe veume facer unha visita. Ti non tes nada que explicar, Sabela. Así que ti é o príncipe, O famoso príncipe. Princesa, raíña... O lerchan que abusou desta criatura. Non ti ven esa sorte. Obrigando a facer sabe Deus que cousas en contra da súa vontade e aproveitándose do seu estado de inconsciencia. Non tes vergonza. E non mereces quedar na nosa casa. Non, por favor, raíña, non o botedes. Deixa de o estar. Eu farei o que queirades. Agora mesmo barro o salón e limpo a sala dos mármores e os vosos aposentos, como sempre. Sí, raíña, vou limpar como sempre. Ti cala! Non cales, que isto se está poñendo moi interesante. Así que, como sempre, Isto é distinto. Sabela está facendo todo o que non fai polo día. E eu non me estou aproveitando dela, estou facendo xustiza. Non entendo moito de leis, pero podería preguntarlle a Suiza, a ver que opina do asunto, Polo teu ben, eche mellor que non. Estámonos entendendo. Que Sabela faga pola noite o que non fai polo día. Xa. Ei, Fito, moitas gracias, Veña, vémonos. Que che pasa? Pescozo. Doe. Ai, pillei unha mala postura. A ver. Ai. Ai, sí, unhas fregas. Si, douche así? Sí. Espera, que quita a camisa. Saca. Estes sempre pegados como dúas lapas. Ai, que envexa me dá. Sí. Modiña, Carlos. Aí. Xa me enterei que tedes un invitado na casa. Sí. E que? Que tal se porta? Ainda mellor do que é habitual nel. Non soltas prenda, Que sorte tedes. Xa me gustaría a min estar no vosso lugar. Digo, para cuidalo e estar con el todo o día, eso. Ai, se por min podelo cuidar ti toda a vida. Sí. Entón non vos importará que cuide del se vos non estades, dixo. Estás disposta a facer iso por nós? Sí. É que, verás, hoxe temos moito traballo no xulgado e necesitamos alguén que lle faga de comer. Ti poderías? Claro, encantada. Se pode ser, Loli, senón nada. O único que teño que facer hoxe a sair daqui é ir dar as noticias do tempo, pero iso pode facer Laura. Isto é máis importante, non? Pois, sabes que está enfermo e necesita moitos cuidados e ás veces ponse roncha. Non te preocupes por eso, Pitusa. Para min é un prazer. Pois logo,
Nada, xa deixoche aquí a compra e apúntasme. Sí. E xa lle levas ti as chaves da casa. Moitas gracias, Loi. A ti? Unha pouca. Viches o que che fai estar? Con Dumbo, viches o que che fai? Mira unha cousa, Petróleo. Se queres, boteche unha mão co tema de Belinda. Lindiña, que ten Lindiña? Eso dos que tropeza cas cousas, que lle caen. Pero non, eso gafe. Eso é unha carallada que temos nós, non lle pasa nada, home, eso é unha tomadura de pelo. Solo que ela a forza de darlle a cabeza, pois pensa que é gafe, pero Non, nin é gafe. non, seguro que é. Non, eu podo che botar unha man porque... Non, eu tiña un amigo que estivo como ela máis dun mes. Non, o sea, eu sei que era grave, porque ele era árbitro de fútbol. E tiñas que ver como quedaba despois dos partidos. Pero por que? De película. Porque era mal árbitro. Os gafes non existen. Non, home, non me líes. Pa, quero che dicir, non, ela... Verdad, mamá ten un problema que é gafe. Verdade, Carmiña? E nós, home, hai que botarlle unha man, si. Agora en veras, a ela hai que botarlle unha man, porque ela está mal. Hai que falar con ela, animala, que non faga unha barbaridade. E ademais está collendo complexo. Ei, estamos aquí, Lizardo... Carmiña máis espera un minutiño, que saímos de aquí. Hola, Lizardo. Mira o que tiene que facer por culpa de petróleo, Pero non te tomes as cousas a broma, Os gafes a mí danme moito respecto. Ai, mira, outro que tal baila, Moitas gracias. Quero unha galleta? Non, Son da fortuna. pero eu estou ben como estou. Ala, mira, ves? Agora son unha pestada, papito. Para toda a vila, E a vos só vos importa o que vos pase a vos, non? E a min, o que me pase a min, que? Pero a ti é imposible que che pase nada. É que se ten demostrado que non existe ningún caso de gafe que se fixese dano al mesmo. É todo gafe que é unha ciencia exacta agora, ou que? Non, que eu teño observado. Eu teño un amigo que estivo... Contou un amigo do amigo, verídico. Ai, mira, moi interesante, Lizardo, moi interesante. Si, árbitro, o que ti queiras. A ver, colle ti, di que non crees nestas cousas. A ver, ti, valeroso. Polo menos que viva rapaz, se non queres que viva eu, polo menos que parece que viva estou aquí eu. Pero colle unha... Mira. Cando fos obrigado en contra da súa vontade baixo o efecto de sustancias a realizar actividades... Non, isto non é. Explotación de persoas con minusvalías... Nada. Pitusa, necesito o expediente do asunto das leiras de Mariña. Agora mesmo. O abuso sexual a un animal considerarase delito e será penado co cárcere. Pero ti a que andas? Pasei algunhas follas sin querer, pero estaba consultando outra cousa. O que? Quería saber se é delito que unha persoa non lle diga algo a outra importante para ela e que saque proveito deso. Como que? Que ten unha enfermidade grave? Sí, por exemplo, é un caso moi interesante. Ou que alguén faga algo borracho ou dormindo e non se dea conta. Dormindo facemos moitas cousas das que non nos damos conta, pero ninguén nos ve. Xa, pero hai casos especiais. O outro día vi unha película dun neno ao que hipnotizaban para obrigalo a roubar. Nada, que quería saber se a lei recollía este caso. Non creo. Eso só pasa nas películas. Xa. Xa dicía eu que non podía ser verdade. Ai, Pitusa, és capaz de creer que unha muller queda cega porque lle morre o seu amante. Recupera a vista, resucita este, casa con el e paraste nestas minucias. Non me fales da novela, que por culpa do bardallas ese non puiden ver o capítulo dante. Paciencia. A ver se conseguimos que Loli o coide estes días. A ver, xa que lle ten tanto cariño, como dis. A tal hora, Loli está comprobando como é en realidade o seu príncipe azul. Miña pobre. Ela o buscou. Non sei se debería darche o café. É que os excitantes non son bo esperador. A mí personalmente gustame máis a camomila, a menta... Ti non te levantes. Pídeme a mí o que queiras. A ver, que queres? Unha aspirina. Ves? Ves como non podías tomar o café? É moito mellor que tomes cando aspirina un vasiño de leite.
ti sabes onde gardan estas as aspirinas? Non o sei, Loli, deixo. Tanto ten. Como que tanto ten? Deso nada. Mira, Pitusa. Tanto que presume de limpa e ordenada. Sabes como ten a casa. Igual que un cubil. Ah, pero seguro que a culpa é de Isabela. Vou mirar a cociña, eh? Por fin! Sabes onde as tiñan? No caixón dos panos. Toma. Está frío. Quéntasme. Claro que sí, meu rei. É como queres, pouco quente ou moi quente? Ata que arranca a ferver, e logo apagan. Vale. Xa vai sendo hora de facer o xantar, non? Sí, claro. Que che apetece? Tortilla de patacas. Sen cebola. O ovo ben batidiño, sen grumos. E a pataca fileteada. Oído, cociña. Queres algo máis? Sí, soufflé de mazarreineta con caramelo líquido por riba. E o manda a distancia. Traeme o manda a distancia. Sí. Toma. Es un anxo. É que, Fito, a cousa é moi grave ou...? Eso non o podo saber ata que recupere a imaxe, ó. Pero funcionará, non? Pois non o sei. Aí está. Uf. O que non entendo é que lle puido pasar, porque estas máquinas non se soen comportar así. Home, igual vas ter que darlle unha revisión, eh? Pois ben, un conxuro. Eso que ten aí, que? Nada, está restaurando o sistema. E creo que non tivo danos, eh? Eso sí, toda a información que tiñas, olvídate. Sigo? Sí, pa diante, pa diante. Xa estou desta carallada que non sei como vou sair, Vamos aquí metidos. Veña, Rosa, muller, tranquila, non te desanimes. Eu penso estar aquí contigo ata que remate o traballo, ata o final. Oi, Carlos, ti si és máis parvo é que non naces, non naces. A ver, Fito, dalle, ó. Xa, home, xa. E logo por que dis iso, muller? E logo, por que dis iso, muller? Co ben que estaría eu na miña camiña, ti aí sentado con cara de ollo mal que pareces un Dalai Lama, ó. Igual que un Dalai Lama. Así? Sí. Mira, se non chego a saber que o dis porque estás cansa, marchaba agora mesmo de ver que facías ti soa. Pois Lista, o mesmo tes moi lista, ti. Sí, informática. Isto xa está. Só ten que acabar de instalarse. Vos non toquedes nada, eh? Creo que non estades en condicións. Gracias, Fito, moitas gracias, Nada, home. Desculpa, que levamos toda a noite sin dormir e estamos desfeitos, Vale, Carlos, tranquilo, veña. Rosa, esquecíaseme que antes vin a Melgacho e díxeme que tiña unha cinta para ti. Cando poidas que o vayas ver. Xa, pa cintas estou eu. Vale, como queiras. Pero Rosa, pero non haberá por aí unha disquete cunha copia de seguridade, muller, dos arquivos, Pero ti que pensas, que isto é a NASA ou que? Maldito jafe de Belinda. Ok, onde me poño? Sigue pa diante. Sigue pa diante. Aquí. Cara a ventá, vai cara a ventá. Aquí, papi. Aí. Aí a beira ta barra, a ver. Ala, a ver. Aí. Non fagas trampas, Non. Agora eu collos a te. Encrequéndome con ela e... Moi ben. Agora, Carmiña, ti con quen queres ir? Con mamá ou queres quedar con papá? Con mamá ou con papá? Con mamá ou con papá? Aí vas con mamá. Mira, Mamá non cuideche nin con mamá galleta nin pupa. con nada. Pero mamá é Que va, pupa. papito, non é un animal. Vai acabar tola de remate. Animale? A rapaza animale, É mellor tola de remate que baixo terra. Sabes como te dixo? Hola, que tal? Que tal, men? Hola, Carmiña. Que tal? Mira, Belinda, viña a pedirche algo moi importante. Hoxe, se faz favor, non pases pola confraría nin chames, vale? Non se solucionou o do ordenador? Estábamos nesas onte cando chamaches ti. Vese que as liñas da confraría tamén son sensibles aos gafes. Ai, sinto moito, é que eu non sei, non controlo... Non, muller, ti, xa sei que ti non tes culpa de nada que lle vas facer ti, pero non te preocupes, xa se che pasará, Espera, Carlos, por favor, déxame facer algo por vos, porque é que, polo menos leva
Leva unhas cantas. Sí. Iso non pode ser malo, No, non? que vai ser malo, son galletas. E como ides pasar todo o día ali, pois entón levade provisións para a Rosa, que está moi delgada, con eso do ordenador, que de verdade que sinto moito, Ala, xa está, moitas gracias. A nena tamén come galletas e non pasa nada, No, claro. Hasta logo, Carmiña. Hasta logo. Ves, Li? Normal que está ela aquí con... Chorra. Ti veches algo de chorra e máis nada. Hola, Loli, ainda estás aquí? Falade baixiño que está dormindo. Que tal che foi? É genial. Genial. Sí, estou un pouco derreada, pero fui un prazer cuidar dela. Quedou dormido como un anxo. Bueno, xa sabedes. Se me necesitades outra vez, avisademe, Gracias, Loli. Ai, é un sol. Adeus. Adeus. Un sol. Se tanto cariño lle ten, podía levar con ela. Pois a boa idea. Se cadra se lle pide. Nin se vos ocorra, Hoxe fixestesme pasar un dos peores días da miña vida. Esta rapaza non sabe o que é o silencio. Ten unha cabeza como un bombo. Xa me parecía demasiado bo para que durara. Por que dixes eso, Sabela? Senta aquí, que teño que falar contigo. Vai rañalo carallo, Lou. Xa volverás, princesa. Hoxe nin princesas, nin raíñas, nin nada, Esta noite cada un polo seu lado, estamos? Eso que é unha ameaza? Tomo como queiras. Pois non estás ti como para moitas ameazas, Lembroche que fun testemunha de como te aproveitabas dela. Eso é distinto. Faino porque quere. Non teño tempo para relatar. Dixen que sentase. Voume deitar, Pitusa. Quitáronse mata as ganas de ver a televisión. Xa che volverán. Quedas avisado. Boas noites. Pero que faz? A ti que che parece? Agora a descansar e a dormir. A ver se te recuperas pronto e nos deixas en paz. Oi, Carlos, dame unha que teño fame. Son da fortuna. As galletas da fortuna. Da fortuna? Como as de Belinda? Deu unha sela. Ne quedan máis. Rosa, cálmate. Cálmate, Rosa! Cálmate! Cálmate! Que queres que lle faga? Hai que tomar a caralla da casa. A verdade é que é casquiano, non? O que? O que? Que sí, que é para tomar a carallada. O mellor vai ser a cara de cansancio cando saiba que pasamos outra noite aquí. A verdade é que... Isto de non dormir ten que se daquela. Que nos importo. Pero haxe gozamos, saca de as cervezas. ¡Sabor! ¡Azuquilla! ¡Champán galego! Toma! Veña, que... Chin, chin. Chin, chin. Que raro. As 2 da mañá e a princesa aínda non deu sinais de vida. Terei que ir desfacer o feitizo. Pero cuidado, non vayamos a espertar a bruxa Pilos. Princesa Sabela. Princesa Sabela. Sí. Así que o inválido xa pode andar, Ai! Podía. Estaba arrancando a andar, pero acabasme de reproducir unha distensión muscular. Sí, non? Si isto non é o que parece,
Eu só estaba vixiando, a ver se non a tiñas fregando ou facéndolle calquera outra falcatruada. Mañán sais desta casa como pitusa me chamo. É que, Loli, xa non estás na televisión, ó. Non, é que collen o día libre para cuidar de Lou. E xa está mellor? Nunca estivo millón na súa vida, lindiña, nunca. Que dis, home? Miña! O pobriño non se pode nin mover. Tiveña que facer eu todo, ata levalo a váter. Pois a mellor volvo. Ai, pobriña, Loli, eu parece que fun a tila por onde pasei e arrasei con todo. Teño que falar con Lizardo canto antes. Ti sabes onde está Lizardo? Pois a esta hora, na rúa que está por detrás do Consello. O que non sei segura canto tempo vai quedar ali, 5 ou 10 minutos. Despois xa ven cara ao bar. Mima, 12 sí, non? Que queredes que mate as horas mortas no súper? Non, sí. Hola, que hai? Menos mal que xa topo, Loli. Tiñache que pedir un favor. Se ten que ver con Lou, xa sabes, o que queiras. Ainda que sexa levalo para a tua casa. Loli, non te por que facer eso, Por que non? Mira, Pituso, en realidad eu son a culpable de que Lou este así. Son gafes, Pitusa. El caeu dunha cadeira que eu escachara antes ou non. Son gafes. Te quiriste. Caiu, foi unha casualidade, entendes? O tipo non ten nada, non o podemos traer a nosa casa. Por que non? Por que non? A mí non me importa. Mira, a culpable son eu, ok? Elas non teñen por que cargar con ese castigo. Ti dis que es gafe, non? Ti dis que es gafe, Sí. non? Ben, daquela. Lu, vean a nosa casa, morre, e que facemos? Non temos onde enterralo, lindiña. Non temos na casa onde enterralo. Inda por riba, a meniña chorando toda a noite, e ou non é? Chorando toda a noite. Sí. Con Lu, Que dis? Que dá logo moi Aló, colata. Que non está pasando unha noite moi mala, moi Sei que mala. ten os dentes, eu sei. Pois deixademe a mí, para mí non supón ningún esforzo. Que non, que se queda aquí e xa está. Adxudicado. Que é? Non te preocupes, Petróleo. Lou non ten nada. Que pasa aquí un día e despois bótalo para casa. Voulle dicir que recolla as cousas. Ata logo, Ata logo. Non me mires así. Como queres que che ok? mire? Como Mira, queres que che mire? Se non Como podo queres que che mire? controlar os desastres que eu fago, polo menos poñolle remedio, sabes? E síntome millor. Home, Ai, que ole tes hoxe. son gafe. Como os gatos negros. Ui. Estes dous van nos deixar sen confraría. Melgacho, sí. Ai, menos mal, Melgacho, menos mal. Calma. Xa me vou, Traoche esta casete. Non marches, que teño un problema que estou desesperada, porque resulta que teño que entregar os boletíns pos armadores e o Carlos e Meiseu levamos aquí 2 días e 2 noites Non é problema, porque... mira, o armador deu unha caseta. Deuche. Sí. E agora o que tens que facer é metela na rejaña. Sí, E vanche saindo os boletíns cos pagamentos pola telesa. Ai, Melgacho, Carriños, que estamos salvados. E logo ti como sabes tanto destas cousas modernas, Melgacho? E logo ti que pensas? Que son do tempo dos piratas? Ti que andas facendo, nena? Asegurarme de que ninguén nos vai boicotear o noso traballo. A ver, Melgacho, tiveches algún contacto coa Belinda hoxe ou onte? A verdade, a verdade. Non. Non, seguro? Ai, moi ben. Ai. Mira, Carliños, mira. Entón vou ir colocando as miñas cousas. Colles unha maleta? Que? Que che colle que? A maleta? Cóllela ti, lévala ti ao teu cuarto e non abras moito, non desfajas moito, que non che paga a pena, Lu. Teño falta de circulación, Alá. Moi débil o brazo. Tes falta de circulación nos xoguetes? Colla cos xoguetes, meu home. Anda, veña, que xa che axudo. Pero, Belinda, ainda vou sair daqui peor do que cheguei, Cuidado. Perdoa, Lou, é que a verdade é que mellor que non te acerques a min porque estou pasando unha época gafe. Pois vai a panorama, a ver quen vai cuidar de min. Quen vai cuidar de ti? Mira unha cosa, eu non vou cuidar de ti. Pero se queres, fagoche de enfermeiro. Nin quero, ca cara de carniceiro que tes. Carmiña, o biches, tío, que
sabías que a miña filla... Vai, a miña filla prácticamente é... Vai, que é detective, ela, entendes? Ten un detector de mentiras. Detective? Sí, mira. Ai! Que? Como tes os brazos? Traballanche os brazos, non é? Foi instintivo. Foi instintivo, non? Viches o susto que pasou? Instintivo, pasas diante de min, ou senón vouche limpar o forro eu a ti, Lou, toma, unha galleta da fortuna, polo menos así. A ver, colle. Colle varias, levas para Está arriba. ben rica, podo coller máis? Están ben ricas, sí, colle. Está ben, sí. Así está bien, así está ben. Veña. Ala. Moi ben. Ca outra man, Lu, ca outra man, que xa tes mancada de todo. Mira, finalmente vai ser divertido ter a Lou aquí na pensión, papito. Ai, que paz. Non sei se sería moi boa idea mandarlle a Lu a Belinda e a Petróleo. Que dis, muller? Se foi a mellor decisión que tomamos na nosa vida. Xa, muller, pero elas non merecen eso. E, ademais, si Loli estaba tan disposta a coidalo... Ali está mellor. Entre Petróleo e a nena, vanlle quitar toda esa tontería que ten. Mañán volve para a súa casa como novo. Tampouco hai que ensañarse. Non. Pois o lé isto, a ver que che parece. Ah, que noxo. E ademais, entre outras cousas que non che penso contar, onte pola súa culpa non puiden ver a boda de María Estrela con Carlos Alfredo. E que son esas cousas que non me podes contar? Nada, estaba exagerando. E non comes aquí, dixenche 100 de veces. Total, xa hai que limpar. Que máis ten? Xa limparemos outro momento. Mira, imos gozar, que non está logo aquí. Pois xa limparemos logo. A verdade é que eu estou que non me lambo esta noite dormir fatal. E iso de dormir fatal ten algo que ver co que non me podes contar? Dixenche por dicir, Sabela. E agora cala. Que está empezando a telenovela. Non te preocupes por iso, Francisco. Mira, papi, que tal vai ese combate de Carmiña e Lou, Combate nada, temos un satélite, lindiña. Temos un satélite que é moi tiño do caso. Morre de risa con Lu, morre de risa. Quítalle a frejona da cabeza, come a frejona. E o medo que teño é que comido esa frejona pode ter calquera produto químico e temos unha desfeita. ela non vai Porque xa non sei o que comer eso, pinta ela ela ten aquí. bo gusto, por Ten bo favor. gusto. Unha rapaciña de 2 anos ten bo Que gusto. vai comer a peluca. O que me preocupa, o que sí que é perigoso é o bigotiño ese pequeniño que leva el. Eso sí que o pode aspirar. Eso sí que é perigoso. O bigote de mentira, toma. Home, claro. Pero como que o bigote de mentira, Porque sei, non é que son muller, son moi observadora, e o bigote... Cando ti tiñas 2 anos e tiña o bigote, como que ten o bigote de mentira? Ese bigote é de mentira, está todo cortado. Adiante, sempre tens que saber... Pero non ves que a veces Comiches a está boca, así. ti. Comiches a boca para saber que... É Hola. porque de mentira, lá. Hola, que tal? Elisardo, que tal? Que hai? Veño falar contigo, Belinda. Voulle mirar o bigote, eu, a ver. Non me digas que falache co teu amigo árbitro ese. É que che dixo. E xa teño solución para acabar co gafe. Ai, por favor, dime, conta. Canto hai que non mercas uns zapatos? Por qué? Que prefires, tenis ou zapatos? Zapato, creo. Zapato, ben. Ai. Ben, xa que me votades, tomarei a penúltima, non? Xógalo, quen che vota a ti? Quen che vota a ti? A contaminadora acústica, reventa decibelios. Ai, por favor, non fales así de Carmiña, non o fai a propósito. Agora porque durme, pero cando está experta, lémbrame a Marisún Realixi. Che? A cantante do Salón Ketty, protagonista do meu bestseller O Manco das Tres Pistolas. Isto sigue pagando a xuza. Non, non, isto é invitación da casa. Como? Sí, é Como? invitación da casa. Sentimos moito que Carmiña non te deixara descansar. Esa nena, bueno, non é unha nena, é unha anana resentida coa sociedade do Ti silencio. queres morrer? Queres levarme ao buso? Hola, queres morrer ti? Posme unha infusión, Petróleo. Infusión. Aquí non traballa o aquel que é a miña muller. E pun que metiulle, poñe chumbite. Vale. Ah? Que, Belinda?
Que tal? Mira, Funcionou? de maravilla, de maravilla. Mira, podo tocar calquera cousa e non rompo nada, non rompo nada. Tócame. Ai, tócoche tamén. Tócame. Eu xa me encontro peor, Ai, mira, non sei se mentireiro, ok? Estou curada. Mira, o increíble é que todo estea nos pés. No, non o que pasa é que, entendes? Aquí o fenómeno, Lisardo, ten un amigo, ten unha multinacional de zapatos e está quitando unha tallada contigo que non é deste mundo, Mira, papi, eu son capaz de facer calquera cousa con tal de sacarme o gafe de encima. Home, é a solución máis rápida. Hai outras. Hai outras, Sí. Eló, dille aí. Home, pois, non sei, por contagio. Home, podes someterte a cuarentena. Matala, troceala e máis Bueno, enterrala. eso sería tamén, total. tamén. Que? Esta é metódica, é científica. É fefaciente, está fefaciente. testada, está probadísima. É un método fefaciente. Moitísimas gracias, Lizardo, moitísimas gracias, papito. No, Eu marcho a caravana no. de Rosa que teño que pedirlle perdón. Ala, aí quedades. Hasta logo. Aburiño. Pero ti... O zapato é un vinde a ver. É un vinde a ver o zapato que lle acalaches, pero... Ti estás convencido do que dos zapatos, ti... Fefaciente, eso é fefaciente, Todo radica nos pés. Teoría oriental, o que se chama o Fuchin. O Fuchin. Así curei eu a peigorrea dental. Eló. Que va, é unha atrapallada que inventei onte pola noite. E que máis inventaches onte pola noite? A ver, dime a mí. Dixeronme que o que ten ela é unha enfermedade... Unha enfermedade? É que non me lembro. Bueno, é igual. O importante é que ela crea na súa propia curación. Pero que ela non é gafe con benzina, o con benzina... Como eso que é non? estímulo-resposta. Entendes? Estímulo-resposta. Acción-reacción. Como un interruptor. E non é por interromper, pero acabose o aquel, Petróleo. Belinda é un caso típico. A ver, como é o conto? A, B. As cadeiras, a cafeteira, ordenador. Ordenador Eso do noso. rompeu no por caso. Moi ben, moi ben, moi ben. B. B. Ela pensa... Ela ponse nerviosa. Entón pensa que é como unha nave que vai tropezando cos elementos. E provoca C. Catástrofe. E logo ven D, que é desfeita, que é o que fixo arriba na casa, Que non deixou cousa con cousa. Lindiña non é nave ningún, entendes? Ti que me estás dicindo que a miña muller está torta, estás me dicindo que a miña muller... Psicosomática. Psicosomática. Esa é a palabra, é unha enfermedade psicosomática. Psicosomática é... Psicosomático é a da cabeza. Non, eso é... Psicosomático é... Bueno, a ver, É un siroco, un aire siroco que che dá nun ático, pero como vai, ven. Vai e ven. Ven, voume. Vai. Vémonos, Aburiño, Aburiño. Chovía. Non chovía. Orballaba. Loli, son eu, Lou Ferrados. Pillo ten bo momento? Non te chamaría se non estivera desesperado, Estou moi mal, moi mal. Preguntábame se ti poderías... Sí. Non tardes, vale? Adeus, Monchirí. Rosa! Carlos! Hola, que tal? Que queres, Belinda? Viña a ver que tal estabades. Non te achejas máis, aí chega. Ai, muller, tranquila, que xa non son gafe. Resulta que Lizardo falou cun amigo que tamén era gafe e deulle un remedio. E como sabes que se che pasou? Porque se cadre, porque hoxe ainda non fixeches ningún. Estive no bar e non lle pasou nada a ninguén. E logo toquei as cadeiras e tampouco romperon. E tamén sequei os vasos e non escacharon, así que... Segura? Seguro. Vai xogor. Hola. Que hai? Pois parece que xa pasou, non? Claro.
Rosa, mira, sinto moito todo o que pasou pola miña culpa. Xa sei que está todo ben, pero que tal está de vos? Carlos... Carlos está escutado, claro, porque despois de pasar 3 días aí metidos na confraría, pues está dormindo. Ah, mira. Hola. Hola, buenos días. Que tal? Que hai, Carliña? Ay, sinto, Carlos, sinto muchísimo. Será mellor que volva. Non fui, Belinda, fui eu, que xa ela non ten gafes. Non son gafes, xa, mira, merqué zapatos novos e desapareceu. Resulta que estas cousas son así, mira ti. Viña a ver que tal estabades, pero mellor que sigades descansando, ok? Sí, Ah, ven mañá a hora que queiras para ir correr. Se fai mellor tempo porque... Eso non tan ben, muller. Vale, Veña, ata logo. ata logo. Hasta logo. Belinda vai ter razón, Será mellor que sigamos descansando. Sí. Ai, carallo, pa min que isto do gafe é contagioso, Carlos. Non, que va, muller, que va. Hai uns días nin se ocorrería pensar que isto pasou porque foses gafe. É casualidade, muller. Ademais, a superstición trae mala sorte, E basta que penses que algo pode sair mal pa que despois saia mal, non? Pasa pa dentro, anda.